Hai preocupación na Coruña pola perigosidade dun paso de peóns que está nun cruzamento na rúa Pórtico do Santo André. A recente atropelo dunha muller de 75 anos xerou malestar por este motivo entre veciños e comerciantes. Reyes. Sí, aseguran que os vehículos circulan por esta zona a gran velocidade, onde o paso de peóns está case na curva e a visibilidade é limitada. Contan que os sustos dos peóns cos autobuses, camións, furgonetas e coches son constantes e din que o accidente da semana pasada xa o vían vir. Unha muller de 75 anos foi atropelada polo condutor dun autobús urbano cando cruzaba neste paso de peóns. Dese sinistro hai xa 9 días e a vítima continúa ingresada na UCI do Choac. A vítima de 75 anos cruzaba por este paso de peóns cando foi atropelada por un autobús urbano. Estábamos traballando, escoitamos como cristais, había sido un autobús, unha señoriña con a parte do lateral do autobús non foi grave, pero ao caer ao chan abriu a cabeciña. Al señor del autobús le dio el sol o algo así, dijeron, y que no lo pudo evitar. O condutor estaba super nervoso porque a xente que se iba moi rápido, que se non mirou. Eran as 12:30 do mediodía, unha hora, segundo veciños e comerciantes da rúa Pórtico do Santo André, complicada en canto ao tráfico. Es una esquina muy mala, el bus tiene que abrir más, o sea, es que se junta los coches particulares, los taxis, los buses, la gente peatonal, los repartidores que tienen que repartir, todo a la misma hora, a las 12:01, es que luego pasan estas cosas. Contan que é o primeiro accidente tan grave que acontece na zona, pero falan de que sustos hainos constantemente. Sustos sí, porque, bueno, é unha zona moi estreita e agora co aparcamento dos furgóns, etcétera, pois non é doado cruzar. O ano pasado, de feito, tamén houve algún camión que empuxou a señora estaba cruzando polo paso de peóns, pero si atropelona e lanzouna uns metros para diante. E si que suele haber aquí algún accidente que outro. Así que, para garantir a seguridade dos peóns, piden melloras viarias. Poñer un badén, non sei, pero un semáforo. Tendría que estar más arriba para cruzar la calle, pienso yo. Sí, seguramente no esté señalizada como debiera, está mal pintada. Para mí una solución sería, pues por ejemplo, como hay muchas calles, unas horas para el reparto, pero no en Pórtico de San Andrés, unos horarios, pero no a las 12:01 que se junta todo. Es que va a volver a pasar, E non queren que esta zona se converta nun punto negro onde peóns e vehículos xa conviven con tensión.